sus responsabilidades. E intriga tamén coñecer como cun orzamento de 400.000 euros, que entendo que o que hai, se vai a cometer un plan de saneamento local da Ría de Pontevedra. E dende logo é un escándalo que veña vostede aquí e teña o valor de falar de saneamento da Ría de Pontevedra cando se acaba de conceder a ampliación da concesión a ENCE por 60 anos. Unha indecencia dun goberno que está con un pé fora se non está xa cos dous. Unha forma de actuar antidemocrática, a espaldas do pobo, engañando a xente e condenando a Ría de Pontevedra a unha constante contaminación e a desaparición total dos produtos do mar por culpa desa contaminación. Son vostedes, desde logo, esta unha actuación que eu lle chamaría propia de delincuentes, porque afecta a calidade de vida das persoas e non se ten en conta para nada a opinión nin do Concello nin da poboación de Pontevedra. Solamente se ten en conta a opinión de ENCE, que é o único que realmente lles interesou defender os intereses de ENCE. Pero tamén que, con motivo das inundacións, se falaba vostede dun plan de inundacións, os alcaldes de Caldas e de Cuntis denuncian que Augas de Galiza inda non ten presentado o plan hidrolóxico pendiente da aplicación na Ría da Ourosa e o mal estado nos que se topan os ríos Umia e Gallo, que son os responsables das inundacións destes anos. Pero non son só os ríos Umia e Gallo, os ríos de Galiza están abandonados, non se limpan, non se protexe toda a... as especies de ribeira, que eran precisamente as que les evitaban a erosión e estas inundacións. Polo tanto, non sei cales son os plans para evitar estas inundacións, pero me gustaría que insistira algo en esos plans, en que camiño van, cando se sigue dando permiso para seguir edificando nas zonas inundables dos ríos e cada vez máis preto da beira do mar. Esa é a súa política ambiental. Construir en sitios onde non se debería construir simplemente para dar pelotazos urbanísticos. En canto a xestión de residuos, dende logo hai que ter un gran valor para falar de Sogama como unha solución e moito menos unha solución que dé unha resposta medioambiental. É certo que hubo un decrecemento de depósitos nos vertedoiros. É certo que Sogama reciclou máis no ano 2015, pero non é menos certo que derivada desta crisis hubo unha menor producción de residuos. E o haber unha menor producción de residuos quere decir que Sogama nin siquera con menos residuos é capaz de dar resolto o 100% da reciclase. Quédase no 80%. Polo tanto, sigue insistindo na incineración como un método barato para desfacerse do lixo. Así, Greenpeace, por exemplo, detecta en Galiza 30 puntos negros medioambientais. Sogama, ENCE, vertidos na ría que inda a Xunta, non sei se investigou ou non, pero parece que non se sabe de onde veñen, a elevada eucaliptización das nosos montes e a gran afectación dos múltiples incendios forestais. Todos eles temas denunciados en numerosas ocasións nesta Cámara e que nunca contaron co apoio do Goberno para a súa defensa. Un dos principais puntos negros que señala Greenpeace é que Galiza só recicla ou recupera o 13,48% dos residuos e critica a planta de Sogama por o seu alto nivel de incineración. Ademais, define a planta do lixo de Cerdeda como un vertedoiro de medicamentos por ter miles de toneladas de residuos farmacolóxicos. Eso que é tan contaminante e que parece que non importa o goberno. Polo tanto, creemos que debe iniciarse un proceso participativo coa sociedade para mudar o plan de xestión de residuos urbanos de Galiza 2010-2020 coa participación de concellos, asociacións ecoloxistas e a cidadanía en xeral. Un plan de residuos humanos que conte co apoio das entidades locais e da sociedade, que evite o traslado durante quilómetros do lixo dende a súa recollida á nave onde será tratado e que fomente a reutilización e reciclase en orixe. En canto á relación sostible do territorio,
fala vostede da lei do solo, pois tanto a lei do solo como o proxecto de lei de patrimonio cultural non favorecen precisamente a unha protección da nosa paisaxe e do noso entorno natural. O proxecto da lei do solo, por exemplo, non establece a necesidade de obter en todos os casos autorización urbanística autonómica para as construccións que alberguen actividades potencialmente contaminantes. Tampouco delimita claramente o solo rústico que non se poden realizar actividades extractivas sen quedar claramente prohibida dita actividade non solos de especial protección. Segundo información da propia Xunta, a Administración Galega e a Cámara Oficial da Minería de Galiza colaboran na realización e promoción de diversas accións que permitan mellorar a compatibilidade ambiental e a integración territorial das actividades extractivas. Me gustaría saber en que consiste este plan e donde está publicado para coñecer como a Xunta e a Cámara de Oficial da Minería van a chegar a un acordo para poder abrir minas en Galiza mantendo a calidade medioambiental e sin afectar ou tampouco os seus valores paisaxísticos ou urbanísticos. Polo tanto, lle digo, se a ver se na próxima na resposta me pode contestar estas preguntas, nos pode falar de como se vai protexer o litoral, que ten pensado facer para reducir as emisións por emprego do transporte privado e potenciar o transporte colectivo, e se vai tomar tamén algunha medida para reducir esa contaminación, algo tan sencillo como é o tramo de autoestrada Vigo-Pontevedra con máis de 14.000 vehículos diarios, tanto pola parte da autoestrada como polas vías alternativas. Polo tanto, necesitamos un plan sostible de transporte que ademais teña en conta a seguridade viaria. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez.